panzudo. Iso ser que eu dicir o panzudo primeiro. Pero é que... Vaya, este estilo de loita é formidable. Nunca vin cousa igual. Ah, ya. Eu aprender este estilo mentres facer viaxe moi longa. Ti querer aprender? Ya, sí. Oh, ser moi fácil. Hai que se valer da forza do contrario para vencer. Canto máis fortes son, máis pesados caen. Para ti sí que é fácil. Dis iso porque és moi forte. Nein, eu non ser tan forte, eu asegurar. Fai a prova, colle a miña man. Agora pon pé sobre o estómago. E tirar carra atrás. Ya, guten. Agora empecemos. Máis forte. Ya, moi guten, iso é. Agora repetir pro outro lado. Iso é. Así, guten, e máis forte. Basta. Fíxeno ben? Ya, ser guten, pero deber facer un pouco máis a modo. Gut, agora que estou con costas en chanti, aproveitar, porque saber que estou aturdido rápido saltar sobre o estómago. Comprendes? Así? Ya, moi ben. Agora coller brazo e tirar. Con moita forza. Facer no co brazo. Ya, moi ben. Agora outro brazo. Excelente, es un magnífico discípulo. Agora igual con pernas á dereita. Ah, guten, moi ben. A esquerda, fantastic. Ya, tiver eu non poder moverme. Lograches? Lograches vencerme. Triunfaron nas primeiras probas. Pero iso non significa nada. Roma aínda non lles pertence. Todo está baixo control. Porque agora... ímonos enfrontar coas sacerdotisas da Illa do Pracer. Non sabía que houbese un lago aquí. Tendes que atravesalo, esa é a proba seguinte. Eu agárdovos na outra beira. Pero nunca poderedes cruzalo. Aí hai unha barca. Adeus. Esta proba está chupada. Non estamos na outra beira. Nunca se sabe. Hai que ser prudentes. O lago está calmo, a barca é boa. Cantan mellor que Xuranceturix. Benvidos a Illa do Pracer. Agardábamos vos. Vinde. É bonita vosa illa. Pero quen sodes vos? Que importa iso agora, fermoso guerreiro? Abandónate ao pracer. Vinde coñecer os nosos dominios.
Coñecede la illa da que nunca quereredes marchar. Todos os vosos desexos serán ordes para nós ata a fin dos tempos. Que desexas ti, fermoso guerreiro? Comer. Que? Quero comer. De tanto brincar ao aire libre morro de fame. Estás na illa do pracer. A gran sacerdotisa pregúntache que desexas e o único que se che ocorre é comer? Claro que sí, comer é un prazer. Ti dixeches que esta era a illa do prazer. Ben, ben. Temos néctar e ambrosía. Néctar e ambro, que? Non, nada de porquerías. Quero xabarín. A min chiflamo xabarín. Néctar e ambrosía, porquerías? Pero se son manxares de deuses. Vos sodes deuses, non? Poida que sexamos deuses, pero comemos xabarín. Pero é que non vos hai xabaríns nesta illa. Non hai xabarín se queres que fique aquí. Oh, ti estás mal da chencha. Pero mira para o gordo, pensas que vou cociñar para ti? E lavar pratos tamén? E barrer? E limpar? Fora! Largo daqui! Claro que me largo. E agora mesmo. Non hai xabaríns e atrevense a chamar a illa do prazer. Vamos, Asterix, nesta ponda non serven ben. Deixa que marche só. Ti queda. Probarás praceres dignos do Olimpo. Fermoso guerreiro. Asterix! Agora tendes que entrar aí dentro. E que hai que facer aí? Tendes que soster a insostenible mirada de Iris, o mago egipcio de Egipto. Por Osiris e por Apis, mírame, mírame ben. Agora és un gato. Por Osiris e por Apis, convertícheste nun gato. Por Osiris e por Apis, és un bonito gato. A dormir, misiño bonito.